Falamos de cine e de series de televisión. Chega o momento de abrir as nosas crónicas cínicas e temos aquí, o estou vendo cos meus ollos no estudio 1 de Radio Colleredo a Fernando San Pedro. Don Fernando, que tal? Canto bo por aquí. Verdad, bons días. Bueno, que raro lle soa a voz. A voz de vostede ten que ser por teléfono, non? Oxe soa ben e todo, Oxe soa ben. Parece que ten voz, de verdade. Ese supón que non se cortará, nin estas cousas que bueno, non diga vostede que todo pode pasar. Bueno, pero non vos acostumedes á miña ingrata presenza, pero... Pois eu quería mimalo hoxe para ver se fai aquí e acaba vindo máis veces. Bueno, claro que sí. Bueno, todo é negociable. Vai a ver que ofrecerlle alicientes. Claro. Incentivos. Vir por vir. Claro, ir pana é tontería. Claro, entón, pois... Bueno, fixo vostede deberes ou non? Sí, sempre hai deberes. E eso que veño casi que veño a contarvos as miñas penas. Por que? Bueno, porque imos empezar falando dunha peliculiña. Bueno, unha peliculiña non, unha boa película, incluso un peliculón, se pode decir, incluso un pequeno clásico para algúns, non? Pero é unha película que eu vi no seu día, pois esta película é de 2008, a vi no seu día, bueno, gustárame e tal, pero sin aspaventos tampouco. Pero dixen que nunca máis a volvería a ver. Agora vos digo por qué. Pero piquei, volvín a outro día, así desta andas que se andas polas plataformas, topas con ela e dis, bueno, é un vicio das plataformas, Claro. Hai demasiada película para ver. Claro, e vas saltando dunha a outra. E é moi cómodo, e acabas vendo un montón de cousas. Sí, e logo, pois, eso, que vas saltando dunha a outra, che aparece unha, che aparece outra, se te ocurre, pois, espera, a ver se está esta, tal, que me veo agora a cabeza. Te tiras igual media hora ou máis para ver unha película, pero bueno, logo a ves ao final. Bueno, pois esta non a quería volver a ver porque a verdade é que sin ser ningunha obra mestra, pero sí é unha película de culto. E bueno, está ben considerada en líneas xerais. É unha película, a verdade é que creo que das deste século que máis mal corpo che deixa. Sí, é unha película de terror, é un survival, que chaman os ingleses, non? Unha película de supervivencia ante pois unha serie de persoas ou de situacións provocadas por persoas, evidentemente, que che superan e tes que loitar pola túa vida. Ese xénero, subxénero do cine de terror que os americanos chaman survival, vale? Pois este é un dos mellores exemplos do século XX, pero xa digo, é unha película que deixa moi mal corpo, é desoladora, e que non podo contar máis. Se a bichedes, seguro que xa sabedes por qué. Estou falando de Eden Lake. É a ópera prima de James Watkins, de 2008, con a hoxe famosa Kelly Reilly, esa filla rebelde, contestataria, moi roqueira de Kevin Costner en Yellowstone, e daquela un incipiente, bueno, os dous eran actores que estaban comenzando a despuntar, Michael Fassbender. Bueno, claro, é que sin destripar en absoluto, pois sí, xa digo, é unha película que dentro cae nos tópicos, en certos tópicos do xénero. Podemos emparentala unha versión século XXI de Deliverance, ou con ecos de Perros de Paja, bueno, o gallá fora como Perros de Paja, non por calidade, senón polo que ocurre na película. É que a min, personalmente, que son de sangue quente, mecha corta, me deixa, me cabrea, é que incluso me cabrea. Vou romper todo. E bueno, che deixa cunha sensación de impotencia, non? De injustiza, de que este mundo é unha merda. É a sensación que che deixa, non? Non sei se ti a biches. Non me atrevín. Pois deberías vela porque a verdade é que é unha boa película que fora moi ben considerada tamén en Sitges aquel ano
bueno, pois pasa por ser un pequeno clásico. E sirve, pois, tamén para ver a Kelly Reilly, 15 anos máis nova, en outro papel diferente, o de a filla de Kevin Costner, de Beth. A primeira vez que vin a esta actriz, vina, ou polo menos conscientemente, porque a veces que de que coñezo esta actor, esta actriz, porque xa viches e non te diches conta, non? Unha película que se chama Calvary, que fai Brendan Gleeson, que é un actor que me encanta, fai de cura con unha especie de dilema moral, e ela é, se non lembro mal, é pariente del, e non digo máis. Película creo que do 2006. 2014. Sí, é que era anterior, sí, seguro. No, sí, que hai outra... Seguro, Pero que hai outra que tamén é Calvario, que, se non me equivoco, é australiana. Esta é irlandesa. Pero hai outra que tamén de terror. No, esta non é de terror. Entón, ves, no, Brendan Gleeson é un cura que ten digamos que o amenazan, está a confesar a un dos veciños do pobo no que vive, un pobo costeiro, e o amenazan. E entón, claro, se debate entre a súa propia seguridade e o secreto de confesión. Claro. Bueno, está ben, ela creo lembrar que era pariente dela, non iba a decir que parentesco era, pero non o vou dicir. Bueno. Que a persoa que é moi recomendable, como casi todas as de Brendan Gleeson. Bueno, pois apuntamos E aparece Kelly Reilly. Ben. Pois Eden Lake, para os fans, os seguidores das películas de terror, pois sí se lle pode botar unha ollada, porque é desas películas, pois como por exemplo, mira, outra que tamén vin recentemente, que tamén se está convertindo nunha película de culto, casi vou decir, que prefiro, hai dúas versións, a original e a americana, e a escandinava e a americana. No hables con extraños, a versión americana con James McAvoy, ese actor inquietante donde os haxa, non? A mí me inqueda un montón, é capaz digamos, do mellor, de facer personaxes como moi afables, e do peor, de facer psicópatas desatados, non? Sí. Bueno, recordado xa pa os restos por múltiple, Glass, non? As secuelas de esa maravilla da obra mestra de Shyamalan, que é El Protegido, para o meu gusto. Como son boas películas, non son mellores que El Protegido, pero creo que para min sobrarían, porque facer dúas secuelas del Protegido, a Protegido a mí me parece que era unha peza única, non? Sí, pero queríamos saber máis tamén deses personaxes. Sí, eu sí quería saber. É como a Guerras Galaxias, cando matan a Harrison Ford. Aí non quería saber nada máis. A ver, que o matan. Pues, a ver, para que faz unha secuela e matas a un heroe? No, un mito, no. Bueno, é a tendencia hoxe. Sí, a verdade é que sí. Pero bueno, en este caso pues son afortunadas, non, estas secuelas, estes complementos, películas complementarias. Mira, bueno, de secuelas, se lles pode chamar películas. Que lo va a tener que comprar, me cústame gastar os cartos e vaciar o bolsillo, pero te lo tendré que comprar, que yo vou facer. Hai que ver sempre o lado positivo das cousas, xa o decían os Monty Python, always look on the bright side of life. Había que dedicarle un... Bueno, eu non sei silbar, pero... Bueno, no, é o mellor tampouco. Había que dedicarlle un monográfico un día aos Monty Python. Bueno, sí, James McAvoy, non fales con extraños, non? Non fales con extraños, o que ademais de lucir palmito, que está cachas el chico, está cachas. Sí, sempre estuvo, sí, pero bueno, como é ese baixiño e tal, non... Bueno, baixiño non creo que será como a ti, por aí. Ti non eres un tío baixo. Non, pero... Bueno, sabes que pasa? Que a mí me parece todo o mundo alto, porque como eu son baixo, é o que ten. A mí me parece un dos mellores actores do momento. Se fala moito de Edward Norton, que tamén... Bueno, Edward Norton está noutro nivel. O que pasa é que a súa carreira... Sí, pero James McAvoy, a mí, si se pronuncia así, que sempre o pronuncio así, a mí me parece quizás dos mellores actores do momento. Non quero dicir o mellor, pero a mí me parece o máis dotado. Quero velo tamén facendo comedia, por exemplo. Non sempre de tipo temeroso. Pois mira, James McAvoy mide 1,70. Non pode ser. Pode. Non pode ser. É que eu xa non o vexo moi alto, No, pues a mí me parece alto. Bueno, claro que eu son máis baixo.
Bueno, isto según unha fuente, según outra fuente, un 72. O sea que, bueno, por Pois aí mira, anda a pensei que era cousa. máis alto. No, xa se ve. Eu que vexo o mundo desas alturas. Bueno, claro, os privilexiados, pero os que vivimos no chan a ras das cucarachas, Bueno, pois é o que outros temos. tedes pelo, outros non temos. Tamén, bueno, ti tes barba, eu non. Bueno, eso é fácil. O gallá non a tivera, o gallá fora barbilampiño. Ai, no, que va, hombre. Xa, pues sí. Eso? Que va. Non reniegues. No. Bueno, pues estamos falando de películas chungas, non? Que Sí, la de James McAvoy es especialmente inquietante e perturbador. Sí, porque ese tipo que parece botipo ao principio da película, hospitalario, non? Enganches, tampouco hai que desvelar nada do tema. Tedes dúas versións desta película, se non a bichedes, que xa digo, sobre todo a americana de McAvoy, estáse a convertir nunha película referencial do cine de terror destes últimos anos, pero hai máis así, pois mira, recordando recentemente películas que vira que che deixan mal corpo, non? Mira, outra, Lamb, Cordero. Non The Silence of the Lambs, Silencio dos Corderos, non. Este é simplemente un cordeiriño, unha película que tamén pasou e foi premiada no Festival de Sitges, e que ten unha premisa, bueno, a ver, igual vos a moitos parece bastante tontorrona, non? Bueno, unha parella que en Islandia, terra que a min me fascina, non? Por moitos motivos. De feito, creo que tamén lle fascina a Trump, non? Non, esa é Groenlandia. Pero lles fascina igual. É todo que está... É a Putin. No, bueno, eu prefiro Islandia. É unha zona estratégica que lles fascina os dous, creo. Sí, bueno. Bueno, esta é unha película de produción islandesa, a protagonista é Noomi Rapace, a actriz que ademais ela é sueca, é recordada por interpretar a Lisbeth Salander, non? Na triloxía sueca da adaptación destas novelas que foron tan famosas fai 10, 15 anos de El hombre que, ¿cómo era? La chica con la cerilla y el bidón de gasolina. Sí, la trilogía sí. Millennium. Eso, trilogía Millennium. Sí. Que o Millennium o asocio á serie de Lance Henriksen. Sí, señor. Que fora creada por Chris Carter despois de Expediente X, sí. Se emitía daquela no Canal Plus. Unha serie que ninguén se acorda dela, me parece. Bueno, nos acordamos os que nos gusta esto. Estaba bastante ben. Estaba moi ben. Más fora cortiño, se foran 2 temporadas ou 3 como moito. Creo que 2, sí, foi moi cortiña. Eu a vi inteira. Sí, eu tamén, porque é que chegara eso despois de Expediente X, como bueno, era tampouco podía seguir moito tal como acabou. Bueno, non digamos como acabou. Bueno, acabou dun xeito especial. Bueno, pero estábamos falando do cordeiriño desta Lamb. Bueno, en principio unha típica produción de A24, da produtora A24, que decía que ten un argumento un pouco tontorrón. Bueno, unha parella que queren ter fillos, lles costa traballo, non dan e tal. A falta de fillos, digamos que un bo día que aparece un cordeiro recén nacido na súa granxa, pero deciden crialo como se fora o seu fillo de verdad. É un cordeiro un pouquiño especial. Bueno, a verdade é que a mí me gustoume a película. Unha vez que superas ese shock inicial, pois bueno, ten a súa sustancia, non? A película. Ela está excelente, nada que ver con Lisbeth Salander, evidentemente. Pero bueno, un papel máis desta actriz que a verdade é que se está especializando, ou xa está especializada en cine fantástico. Sí, porque sale en unha das pelis en Prometheus, da saga Alien, por exemplo. Por exemplo, sí. Máis películas, seguimos, con máis películas que den mal... Se me está ocurrindo, non sei se se podería encaixar aí de repente un extraño.
A de Melanie Griffith. E Matthew Modine, que sale Michael Keaton de malo, bueno, Michael Keaton que fai de, bueno, Sí, é malo. É o malo. É o malo que fai dese inquilino que lle alugas unha propiedade túa e te acaba, bueno, meténdose na túa vida. Sí, a teño moi lonxana, Pero quero decir, eso é inquietante esa película, eh? Sí, eso Como para ter un piso e non alugalo. Eso entra xa dentro da categoría de home invasion. Ah. Si falamos de survival, ahora temos o home invasion, Ajá. cando che invaden a casa. Sí, señor. Un extraño. Sí, se pode deixar mal corpo. Eu a recordo sí, ben, pero sobre todo gracias ao reparto. De feito non sei se tivo Bueno, Michael Keaton. Claro, Cuidado, sobre todo gracias a él. Non sei se tivo un remake ou vai ter, bueno, a ver, películas de veciño ou de inquilino que de pronto che pon a vida patas arriba, hai moitas. Eu prefiro, aínda que é unha comedia, non, pero de Mis locos vecinos con John Belushi Pero é outra historia. de John G. Avildsen, director de Rocky, por outra parte, Sí, señor. e de Karate Kid. Sí, señor, un director a valorar. Capaz do mellor ou do peor, evidentemente. Bueno, tampouco ten malas películas, Dar cera, pulir cera, non? Efectivamente. Anda. No, pero estaba eu pensando en outra película que vin non fai moito. Está máis descoñecida que as anteriores, non? Das que falamos. É unha película que ten o pouco explícito título de A Desert, un deserto. E que nos conta esta película? Pois a historia é o debut do seu director, Joshua Erkman. É unha película de fai 2-3 anos, tampouco máis. O director pois é o típico que ven curtido despois de varios videoclips, non? Para xente como Ty Segall, que está tamén moi presente na banda sonora. Bueno, pois esta sí que che deixa mal corpo tamén, E bueno, unha historia tamén en apariencia simple, é unha road movie, ao fin e ao cabo, un xénero que a min particularmente gustame moito. Bueno, teño as miñas favoritas, non, dentro das road movies. Por decir dúas distintas, pois Carretera asfaltada en dos direcciones, de Monte Hellman, Two Lane Blacktop, con James Taylor. Que ben queda así cando dis así con esa seguridade, non? E dice, que ben fala inglés, non? Verdad? Bueno, entrevistei a Monte Hellman xa fai bastantes anos, bueno, pois un tipo moi interesante, non? Mira, contactara con ele a través de Facebook, curiosamente. Era moi activo. Esas bondades que teñen as redes sociais a para veces, cosas boas. Estou che falando de fai 15 anos, Sí, pero bueno, que teñen cosas boas tamén. Sí, Como coñecer a James Woods, por exemplo. Eso non foi a través das redes sociales. Bueno, pero contactas con él. Sí, eso sí. Bueno, pois esa sería unha con Warren Oates, un eterno secundario de Peckinpah. Bueno, é protagonista de Quiero la cabeza de Alfredo García. Sí, señor. Debe ser, creo que, o seu único papel protagonista. Ou igual en algunha serie B de western por aí ten outro, pero vamos. A mí non me soa. A min tampouco. Bueno, o gran Warren Oates e o cantautor James Taylor eran os protagonistas desta carretera asfaltada en dúas direccións, non? Warren Oates, me acordo que o personaxe se chamaba GTO, como un coche, non? Era o coche que levaba. Bueno, esa por un lado. E logo por outro lado, pois podría ser Thelma and Louise, non? Ridley Scott, radicalmente diferente, pero tamén, ao fin e ao cabo, unha road movie. Bueno, pois esta A Desert, xa digo, unha road movie que sigue, pois, a un fotógrafo que busca inspiración polos paisaxes norteamericanos, especialmente sinte atracción polos povos, polas montañas, polos lugares máis desérticos, non? Hasta que se topa cunha parella de xente nova, leña verde, con moitos vicios, además se encontra no típico motel de carreteira destartalado, sucio, bueno, toda esa iconografía que nos gusta, non? Bueno, a causa deses novos amigos, pois verase arrastrado a unha verdadeira pesadilla, non?
non vou contar máis. Non. A ver, a película pode recordar a psicosis en algún momento, por que non? Bueno, ímolo deixar aí. Pero, bueno, a min pareceume excelente, cun clima moi logrado, sin... O mellor que se pode decir dese tipo de películas é que é moi fácil que teñan altibaixos, non? Que ao largo da narración teña momentos que a tensión, o ritmo poida decaer. Bueno, non é este o caso. Non é unha película de acción, non é unha película de sustos, mira, outro termo, o que os americanos llaman jump scare. Sí. Estos te fan saltar. Claro, efectivamente. As de Scream, por exemplo. Sí. Ou as de Benres 13, de susto continuo, que aparece o señor co hacha e co cuchillo detrás da porta. Bueno, pues nota, pues pegas un chimpo. O sea, eles din jump scare, nós decimos chimpos. De susto. De chimpo, que queda máis noso, concho. Bueno, pues esta, a Desert, además, moi ben interpretada. Perdón, pois moi ben interpretada, especialmente todo un descubrimento os xoves actores que interpretan a parella nova. Zachary Ray Sherman e Ashley Smith. Descoñecidos, pero a verdade, excelentes. Unha película pequena, de pouco presuposto, pero bueno, mira, foi a que se levou o premio en Sitges, non o premio a mellor película, pero si é unha das principales galardoadas, non? Ese ano foi El baño del diablo, foi a que levou o premio principal. E mira, teño pendente outra película que creo que dá mal corpo. Pasa que esa que vou a vela porque non me digas da sustancia. Porque te deixa mal corpo. No, a sustancia é absolutamente magistral. Xa pouco máis cabe añadir dela que non diga. Pero mal corpo che deixa, Non, yo deixa a protagonista. Tamén. A nós non tanto, pero... A mí, si creas, O que vin que non a pude terminar, o que vin, porque, bueno... Eso queda moi mal. No, pero que casi a terminei, porque sei como termina, porque xa... Pero que non pude máis, que non me... Me dixo mal corpo. Bueno, pues mal corpo lle queda a Demi Moore. Eso sí. Bueno, na película, porque na realidade... Cuidado, Quen pillara os 60 anos, non? Os 62, sí. Non, pero hai unha que... La lei de Jenny Penn, que... Está agora moi de... Sí, moda, acaban de estreala. Que supón o regreso ao cine despois de varios anos do que para min é un dos mellores actores do mundo. Desde fai moitos anos, que é Geoffrey Rush, o australiano Geoffrey Rush, que estaba, bueno, dedicado ao teatro, máis que nada, pero ahora que volve a facer unha película, ademais unha película de suspense nun geriátrico, bueno, unha película de terror na que comparte cartel ademais con... É que pensei que me falabas do mellor actor do mundo, de outro actor, do coprotagonista, de John Lithgow. De John Lithgow. Parece un actorazo tamén. Sí, tamén, claro que sí. máis especializado en papeles secundarios, non? Capaz de facer tamén un bo malo como un bo moi bo. Sí, efectivamente. Un actor completo que destes que sirve para todo, non? Bueno, pois con esta parella veterana, evidentemente a película pois xa ten interés, non? E bueno, pois que máis cousas así nos poden deixar mal corpo? Home, a penúltima, porque xa creo que xa ten 2 ou 3 máis, do noso querido Nicolas Cage. E dirás ti, é de cal falas, porque como xa ten 4 ou 5 falo de... non deixa mal corpo, pero sal Nicolas Cage xa hai que vela. Arcadian. Non a vi esa. Pois xa estás tardando. Sí. Como un fan de Nicolas Cage non está ao día. Porque non dou actualizado, lle dou a botón a que é F1, non, F4, F5, lle dou a F5 e non me dou actualizado, cando dou a F5 xa ten 5 novas. Claro. Bueno, esta a ver, entre ele e Mel Gibson volve tolo. Mel Gibson. Ahora Bruce Willis porque parou, pero tamén outro. Sí, pobriño. Esta a verdade é que Nicolas Cage sal pouco, non
Todo, bueno, non ten prioridade absoluta Defcon 1, non. Nada, a ver, é unha película de terror atípica, non? Nunha granxa, pois un pai con os seus fillos xemelgos, o pai Nicolas Cage, pois que se ven acosados, enfrentados a unha noite de horror, porque os acosan unhas criaturas descoñecidas, despiadadas. Vamos, que é un xabalís, pero en versión Bueno, supervitaminada, eu non? non dixen xabaríns. Non, digo eu, como hai tantos. Vos acordades, sobre todo os fans seguro que sí, dunha das mellores películas de Cage dos últimos anos, que é esa inusual, porque era moi difícil, por non decir imposible, adaptala ao cine, El color que surgió del espacio, sí. De adaptación de H.P. Lovecraft, sí. Que bueno, a verdade é que é unha estupenda película, non? Mellor que Mandy, que xa sei que a ti te gusta. No, Mandy é unha obra mestra. Bueno, saíron por aí por moi parellas, moi sí, da época. Sí. Creo que é anterior Mandy. Por aí serán. Pero vamos, que eu as vin na mesma época máis ou menos, e sí, Color Out of Space, bueno, é forte. Bueno, para quen lle guste Lovecraft. Efectivamente. No, é un relato corto de Lovecraft que tardou moitísimo, pois mira, hasta o ano 2020 ou así, que 19-20, que esta película, non é que se veía, ninguén se atrevía con el, porque aparte que Lovecraft é un autor difícil de levar ao cine e facelo ben, o conseguiu Brian Youth con Reanimator, incluso Resonator, aínda que están basadas en Lovecraft, pero non o peor desas películas son os medios, o mellor con máis medios e con unha bueno, non deixaban de ser series B, pero a verdade é que estaban moi ben, non? Tanto, sobre todo Reanimator. Bueno, que máis películas podemos encontrar así? Home, mira, imos despedirnos cunha clásica, veña. Unha película que no seu día causou bastante polémica, vista hoxe, pois igual non é para tanto, non? Pero hai que vela cos ollos do ano 1973. Estou falando de Amenaza en la sombra. Sí. Unha película con Donald Sutherland e Julie Christie, dirixida por ese director do que eu non son especialmente fan, Nicolas Roeg, que, bueno, ten algunha película curiosa, interesante de ver, pero tamén ten verdadeiros truños como Performance con Mick Jagger. Sí. E cal é que sempre os confundo? James Fox, non? Sí. Edward era o de Chacal, e non sei se eran irmáns ou non, ou primos, pero James é o que casi sempre fai de diplomático, de primer ministro, e James é o que fai papeles máis complexos. Efectivamente. E neste caso aparece non, o dixen mal, James é o de Performance e Edward é outro, non? Eso. Bueno, pois esta amenaza en la sombra, no? Nicolas Roeg, xa digo, é un director que bueno, ten certo estatus tamén de director prestixioso. Eu non comulgo demasiado co seu cine, pero bueno, ten boas películas, non? Esta Amenaza en la sombra, que se beneficia además de esa parella protagonista de Sutherland e Christie, sí. Pois, bueno, tamén dos paisaxes mollaos de Venecia. E mollados inquedantemente tristes. Sí, E decadente. oscuros. Moi decadente, claro, ademais. Oscuros, digamos, lúgubres. Sí, é unha parella que se instala, ele é restaurador artístico, se instalan en Venecia para tratar de superar a perda da súa filla, non? Bueno, pois ali entran en contacto cunhas videntes, unhas vellas, que aseguran pois que falaron, que se comunican coa súa filla dende o máis alá, que lles está advertindo dun peligro que se cerne
sobre eles. A verdade é que a película é bastante desoladora. O que decía antes de que está basada nun relato de Daphne du Maurier, autora de Rebecca, por exemplo, de Hitchcock, que levou o cine Hitchcock. Esta sí que é tamén un bo exemplo de película desoladora, non? Que che deixa feito polvo, nunha palabra. Claro, non se pode descifrar máis, pero se vos gustan ese tipo de películas de terror, de psicolóxico, de carga emocional intensa, agobiantes, aunque esta, o que decía antes que a Desert non tiña caídas de ritmo, Amenaza en la sombra sí ten en algún momento certa... Que tampouco é unha peli, digamos, de terror a uso. No. Pero é unha peli inquietante, como digo, creo que a palabra é perturbador ou inquietante. Sí, pero claro, eso sobre todo así na parte final, pero polo medio ou ao principio non sabes se estás vendo unha postal de Venecia, un melodrama ao uso. Bueno, tarda un pouco en non en arrancar, en definirse. En definir por que camiño quere ir, e logo, cando xa entran en acción, entre comillas, as videntes e ese matrimonio, sobre todo ela, pois que especialmente sensible a ese tipo de cousas relacionadas coa súa difunta filla, pois, bueno, aí é donde empeza o verdadeiro queixo da función, non? Pero bueno, non... Todo isto feito con bastantes ínfulas, pretensións artísticas. Eso tamén hai que decirlo. Pero bueno, é un pequeno clásico, eso non se pode negar. Unha película que gustará pues, a calquera aficionado. A quen lle gusta pasalo mal? Sí, nunha palabra, sí. Pasalo mal no bon sentido, decir, claro. O pasamos tan mal que nos gusta pasalo mal. Claro, efectivamente. E bueno, pois non sei cantas levamos, pero... Levamos moita, pero que levamos moito tempo e temos que marcharnos. Bueno, pois entón non saturamos máis as ondas radiofónicas con películas inquedantes. É que non teño tempo, estou tentado por atarte unha silla e gravar varios programas para non facelo por teléfono, porque moitísimo mellor así, ademais te vexo a cara e dices unha cousa e xa te podo rebatir e buscar aquí que moito máis rápido, moito máis fluido o diálogo, non? Bueno, pois intentaremos vir máis a menudo. Bueno. Película desoladora a Serbian Film? No, esa directamente é unha estupidez. Sí, bueno, aparte que é unha estupidez. Non, simplemente... Perturba, A ver, si deixas que te perturbe, sí, pero é que eso non chega nin a película. No, claro que non. É un auténtico truño. Mira, a ver, pero non pola truculencia. Non, é que simplemente é como, unha tontería. Claro, é como as de Guinea Pig, por exemplo, é que, a ver, tortura, pero dame un argumento. Mártires é o mismo, pero está moi ben. Por que? Porque ten un argumento, hai unha historia detrás. No, pero non, claro, as de Guinea Pig, que se decía nos 90, que eran snuff movies. Como van ser snuff movies se están comercializadas en vídeo en todo o mundo? Claro. Xa partindo de aí xa. Pero bueno, se nos remontamos máis atrás todavía, o Holocausto Caníbal, que é outro truño, oxo. Sí que é. Moitos anos non a vin, porque a mí non me gustaban as de zombies, que ahora me encantan. No, esa non é de zombies. No, pero todo que era violento e gore, ese era gore. É unha tontería, asquerosa, pero unha tontería. Mira, outro termo que os americanos que teñen termos para todo, sí. Pois, por exemplo, a esas películas de tipo, pues, de Blair Witch Project, non? Sí, como chaman a esas? Que ou que estamos falando de Holocausto Caníbal, eles lle chaman as películas de montaxe... Sí, encontrado, ¿no? Efectivamente. Non me acordo como se dice ahora... non me acordo a expresión en inglés, pero sí, que atoparon metraje atopado, non? Sí, de fine footage, que sería eso. A traducción literal, non? Non salía a palabra, el footage, sí, señor. Bueno, pois aquí o deixamos en montaxe encontrado, que non é encontrado.
É a verdade. Pero Sí, bueno, pero fa un fotaxe. nos queren fa un potaxe, dices, para facer un potaxe. Sí, bueno, potaxe de garbanzos. Efectivamente. Bueno, pues temos moitos deberes porque todas esas pelis que non as viu e quer pasar un agradabilísimo rato desagradable, pois pode velas. Bueno, me gustou isto de facer un programa sobre un xénero, sobre un subxénero. Bueno, cousas que xurden así. Tomo nota para outros programas. Fernando, seguimos falando de cine e de outras cousas en próximos programas. Claro que sí. Unha Unha aperta. aperta.